isto que acabades de ver é un pequeno petisco de adianto en exclusiva para que, bueno, os aquí presentes teñan unha pequena idea do que se van a encontrar a partir do 26 de setembro ata o 5 de outubro. Pouquiño. Estar na Deputación pois é como estar na casa, porque, bueno, moitas cousas incluso nos ceden ali espacios para reunirnos, co cual, bueno, pois a veces parece que, bueno, xa formamos parte uns doutros e outros dunhos. Eu moitas veces vexo, bueno, pois a axenda do presidente e digo, que mágoa que non teña tempo este home para disfrutar tantas películas boas que vamos a traer ao festival. Entón, bueno, pois quero que lle dedes un aplauso a Luís Menor, presidente da Deputación de Ourense. Pois moitísimas gracias a todos e a todas. Un placer e moi benvidos aquí, bueno, compañeros que me acompañan no uso da palabra, además de Óscar, a que me referiré agora mismo. Moitísimas gracias, Anxo, compañeiro da Xunta, porque eu tamén fui un director xeral con eles, e por do olvido as actividades culturais e poñelas como eixos estratégicos da actuación dunha administración como é a Diputación o fai. E a Diputación o fai, además, dunha maneira moi clara e dunha maneira moi comprometida. A Diputación, a pesar de ser unha gran institución, ten o orzamento que ten e a aposta cultural por un evento como este ten o peso que ten, moito na programación cultural da Diputación, pero témolo claro, non hai outra elección. Nós non podemos contribuir a esta desfeita cultural ou non podemos contribuir a este páramo cultural e temos que aportar o noso grande area. Como sempre digo, dende logo, a Diputación sempre está para ser unha solución e xa máis un problema. O máximo, conforme determinou o xurado, o máximo recoñecemento do UOF é para Daniel Guzmán. Daniel Guzmán ten unha vinculación estreita ao festival, foi xurado con Lola Dueñas e visitounos ademais en varias edicións. Incluso presentou aquí no UOF en 2003 a súa corta Sueños, coa que gañou un Goya.